Bien, muchas gracias, señor presidente. En primer lugar, agradecer, como no puede ser de otra manera, a comparecencia do señor, do conselleiro mayor, felicitar, como siempre, o trabajo de toda a su equipa y, por supuesto, pues darles o parabenizar un plan de trabajo que es ambicioso, siempre mejorable, pero, desde luego, que abrangue diferentes aspectos del sector público de Galicia que son, desde luego, imprescindibles que se sean objeto de fiscalización, ¿no? Como no es esta fase en la que se deban pues hacer las encomendas o las propuestas de resolución o encomendas, recomendaciones o plan de trabajo, me remitiré únicamente a valorar algunos dos aspectos que considero, por la su importancia pues, fundamental, que se sean objeto de fiscalización y que así lo vaya a hacer según consta no propio plan de trabajo. Pero antes de nada, teniendo en cuenta que después de una de sus últimas comparecencias, todos los grupos, incluso partiendo por lo propio consejero mayor, dejó claro la necesidad de contar con más medios, no solo materiales, sino también humanos, para poder desenvolver o su trabajo. Me gustaría pues plantear una cuestión que nos causa cierta sorpresa, y es que si comparamos el plan de trabajo de 2014 con el plan de trabajo de 2015, observamos que dentro del personal o servicio do Consello de Contas hai un axudante de auditoría menos no que se refire á área de auditoría das corporacións locais. Non parece que precisamente cando se reclaman máis medios e, dende logo, máis capacidade de fiscalización por parte do Consello de Contas se lle reduzca a plantilla. Figuran, como decía, no plan de traballo 2014 figuraban dous axudantes de auditoría para as corporacións locais, neste 2015 figura solamente un. Quixera tamén que se nos aclarara si é que está habendo algún tipo de recorte na plantilla ou algún tipo de reestructuración do personal, porque nos consideramos que o labor que fai o Consello de Contas é fundamental para garantir non só a transparencia, senón a eficiencia e eficacia económica do goberno galego, non? E entrando xa nas áreas concretas do plan de traballo para 2015, quixera facer unha reflexión. Nos parece fundamental a fiscalización do que ten que ver co Sergas deste ente, pero avanzar tamén nunha cuestión que nos parece trascendental. Cando falamos dos Sergas, falamos de saúde, moitas veces a función do Consello de Contas é un análisis puramente económico, pero está claro que cando falamos de financiamento do Servicio Galego de Saúde, iso ten unhas consecuencias evidentes nas condicións asistenciais deste servicio. Recentemente, hubo un informe dun comité de bioética que falaba claramente das desigualdades asistenciais dentro do servicio sanitario galego, e, dende logo, iso ten moito que ver coas contas da sanidade pública galega. Polo tanto, eu creo que é importante que esos informes de fiscalización incidan no impacto orzamentario sobre a calidade asistencial. Porque creemos que as contas frías, os números fríos, moitas veces non serven de moito, senón se traducen, digamos, á hora de coñecer as consecuencias desas cifras, desos números, non? Especialmente interesante nos parece todo o que ten que ver coa fiscalización do que se dá en chamar moitas veces servicios sanitarios periféricos, é dicir, todos aqueles que non forman parte do núcleo duro asistencial da sanidade e que están sendo precisamente a punta de lanza do nicho de negocio que se está abrindo coa privatización. A maior parte dos servicios de limpeza teñen sido xa privatizados, como son os servicios de comedores, lavandería, etcétera, dos servicios sanitarios. Polo tanto, nos parece importante avaliar a eficiencia deste modelo de prestación e tamén, dende logo, incidir en cal é a calidade asistencial que están a prestar, porque moitas veces esa modalidade de privatización se vende, non, como máis eficaz. En segundo lugar, outro aspecto fundamental nos parece a fiscalización das universidades neste preciso instante, cando, ademais, remata un plan de financiamento, o plan de financiamento 2014-2020,
2011-2015, por lo tanto, se vai a abrir un novo plan de financiamento 2016-2020, e nos parece que é moi importante avaliar un pouco os resultados dese novo modelo de financiamento establecido polo Goberno galego, un modelo de financiamento que cambiou, supuso un cambio, do propio modelo baseado nun sistema condicionado aos resultados das propias universidades, frente a un modelo do anterior plan de financiamento que primaba fundamentalmente o financiamento estructural. Neste caso, se prima o financiamento por resultados, pero a experiencia orzamentaria que nos constatamos é que o único que serviu foi para reducir aproximadamente en 54 millóns de euros os orzamentos das universidades, algo que, ademais, constatan os propios reitores. Por lo tanto, creo que esa avaliación do novo plan e do novo modelo de financiamento das universidades é importante, sobre todo, cando se vai a facer un novo plan de financiamento, como decía antes. Despois coincido, co xa dito, con respecto ao IGAPE, un instituto fundamental para a dinamización económica do tecido productivo do país, pero que ten acreditada escasa valía, escasa eficiencia nos seus resultados. Neste Parlamento, neste último ano, foron especialmente sonados os casos dos fondos destinados, por exemplo, a alimentos lácteos, máis de 10 millóns de euros nun proxecto empresarial que fracasa, traballadores que se quedan sin que perden os seus postos e recursos públicos que, dende logo, non producen nin riqueza, nin valor engadido, nin tampouco, pois, postos de traballo. O caso, por exemplo, do que se está a facer o que se leva feito no Plan Ferrol coa dinamización ou aposta por as empresas de biocombustible, tamén 10 millóns de euros que se teñen evaporado. Nese sentido, nos parece importante que a fiscalización incida na necesidade de que o IGAPE non solamente entregue fondos para dinamizar a economía, senón que participe da avaliación e da eficiencia desos recursos para, evidentemente, xenerar riqueza, postos de traballo e estabilidade económica para o noso país. Coincido tamén co que decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego en canto a que estamos falando neste momento de actuacións previstas para 2015 que mesmo forman parte de propostas para o plan de traballo xa realizadas. Neste caso, por exemplo, no caso da Alternativa Galega de Esquerda, fixemos, falaremos despois delas, propostas para a fiscalización dos pazos e feiras que xa figuran agora. No 2015 entramos nunha contradición que se explicou xa perfectamente. Valoramos tamén especialmente a fiscalización dos fondos europeos. Nos parece que é un tema trascendental para Galicia e máis tendo en conta a experiencia acumulada de desvaríos, non se pode chamar de outra maneira, de falsas inversións no campo do saneamento das rías e noutros eidos, por exemplo, en Pontevedra, as famosas pousadas do Salnés, que teñen absorbido inxentes cantidades de diñeiro investido por Europa para dinamizar, digamos, zonas ou rexións, as chamadas rexións necesitadas neste caso de fondos e que non xeneraron para nada beneficios para o noso país. Simplemente agradecerlle ese ambicioso plan de traballo, agardar que se cumpla, porque en moitas ocasións esas previsións pues non se consiguen, e nada, agradecer o seu traballo. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.